Bibliosoños, a radio da biblioteca do CIP de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde estamos a realizar unha entrevista a 4 nais que participaron na Escola de Nais e Pais que tivo lugar este curso. No equipo de realización estamos Alex, Elena, Julia e Tabata. Dixo o filósofo Aristóteles: educar a mente sen educar o corazón non é educar en absoluto. Este curso de Escola de Nais Pais comezou no mes de outubro e remateu no mes de abril e foi impartido pola orientadora do centro, Virginia Jiménez. Esta escola propúxose como unha viaxe emocional de exploración e descubrimento, unha viaxe compartida por todas as nais que asistiran ao curso. Provocáronse emocións vinculadas a recordos, coñecementos, aprendizaxes e experiencias. Pero será mellor que nos expliquen as nais que temos no programa. Eu son Elena, hoxe acompáñanos Rosa, miña nai, Carmen, nai de Alex e Raúl, Rocío, nai de Paula e Pedro Gil, Carolina, nai de Cristina e Lucía, e Natalia, nai de Sara e Pedro Arias. Rocío, unha persona moi positiva e sempre disposta a tender unha man a que o necesita. Bo día, así que estivestes vindo a nosa escola como alumnas este curso. Para que viñestes? A unha escola de nais que tivo lugar aquí todos os xoves desde outubro ata abril. Digo nais porque ningún pai se animou. Carmen é a miña nai, que é unha persoa moi comprensiva e sempre disposta a axudar os demais. Falouse antes de que esta escola foi unha viaxe emocional ao voso mundo interior. En que consistiu esa viaxe? Comezamos esta viaxe coas emocións de medo, ira e tristeza. Estas emocións indican a ausencia de benestar porque nos levan ao sufrimento. Pero sen elas estaríamos perdidas, posto que son necesarias para sobrevivir. Por este motivo, centrámonos en aprender sobre elas, xa que só coñecéndoas mellor é posible xestionalas de forma saudable. A fin da viaxe era chegar á alegría, amor e felicidade. Que aprendestedes? Básicamente a saber diferenciar e xestionar os diferentes sentimentos e emocións, reconocelos en nós mesmos e nos demais. Crees que foi útil o que aprendestedes? Por suposto, aprendimos técnicas de relaxación como mindfulness, a xestionar as nosas emocións e a nomealas porque nun emocionario hai moitísimas e non todas se nombran ou se coñecen. Preocupacións, sempre pasando un bon rato e facendo novas amizades. Rosa é a miña nai. Ela é moi divertida e bastante social. Ola, por que é importante coñecer, comprender e xestionar as nosas emocións? Cando coñecemos as nosas emocións e recoñecemos nos demais, actuamos de acordo a eles e non aos nosos impulsos. Isto fai que melloren as relacións tanto con nos mesmos, a coñecernos máis, como cos demais. Eu creo que a educación emocional deberíase impartir desde infantil como unha asignatura obligatoria. Natalia é a nai de Sara e Pedro Arias, unha persoa creativa e positiva. Natalia, existen emocións positivas e negativas? Pois sí que existen, e son moi importantes, ademais. Pero isto non quere dicir que sexan boas ou malas. Depende de como nos fagan sentir, poderemos decir que son positivas ou negativas. É como unha batería, ten polos positivos e negativos, e son moi importantes para que a cousa funcione. Tilledes deberes? Sí, aunque ás veces parecía un xogo, facíanos expoñer sobre a mesa as nosas emocións máis emotivas e difíciles. Gustou traballar con Virginia? Pois sí, porque facía a tarde moi amena, e era como cando quedas cunha amiga a contarlle un problema e axúdate cas súas palabras. Cales foron as actividades que máis vos gustaron? Todas estuveron moi ben, a verdad, pero a de mermelada de emocións, o pasillo das emocións ou a de tarxetas de imaxes gustaronme moito. A min gustoume moito unha actividade que era da rabia, que tiñas que decir como te sentías, e despois decías o mesmo pero con os labios de payaso, entonces ríaste e xa non te sentías tan mal.
un árbol, o árbol da vida, que escribías as virtudes, os teus retos e o que facías ben, e claro, escribir cousas boas sobre ti é difícil. Imos rematar cun pequeno conto que nos vai contar Rocío. Chámase O Amairado. Un home que sufría ataques de ira estaba xa farto desta situación e un día decideu solucionalo. Para eso, foi en busca dun vello sabio que conocía como ninguén os secretos da alma humana. Cando estivo ante el, díxolle: «Señor, teño fortes arranques de ira que están arruinando a miña vida. Sei que é o meu carácter, pero estou disposta a facer o que vostede me recomende para cambiar. Poido facerme unha idea do que che sucede, pero para axudarte, a próxima vez que te invada a ira, deberás vir correndo para mostrarma». Tras uns días de calma, o home volveu a notar como a ira se apoderaba de él e saíu a toda presa a ver o ancián. Pero, como vivía no alto dunha collina, tardou máis de media hora en chegar. Cando estivo ante el, xa se había pasado o ataque. E así sucedeu unha e outra vez, pois cando máis corría, máis agotado e menos enfurecido chegaba ante o sabio. Un día chegou superagotado e o ancián sentenciou: «Creo que me estás tomando o pelo. Se a ira formase parte de ti, podrías mostrarma. Non é túa. Atrápate en calquer sitio e logo abandónate. Así que a solución ao teu problema é fácil. A próxima vez que queira apoderarse de ti, non o permitas e fai algo que non te controle el a ti». Ata aquí o programa de hoxe. Esperamos